noites, boas tardes, boas noites a todos. Damos comezo a sesión extraordinaria do Pleno do Concello convocado para hoxe, co seguinte orden do día que vamos a ir xa desglosando. Primeiro punto da orde do día sería a aprobación da ata da sesión do Pleno do Concello que tivo lugar o 20 de xaneiro de 2021. O segundo punto sería a aprobación da ata da sesión do Pleno do Concello que tivo lugar o 3 de febreiro. E o terceiro punto, a aprobación da ata da sesión do Pleno do Concello que tivo lugar o 10 de marzo de 2021. Doi a palabra ao portavoz de veciños por si quere fazer algunha aportación ou si ten algunha alegación a estas tres actas. Hola, boa tarde. No, pola nosa parte, unha vez metidas as preguntas que fixemos a solicitude no pleno anterior, vimos que están introducidos, polo tanto, non temos ningunha aportación que facer ás actas e votamos a favor. Portavoz do Grupo de Goberno. Boa tarde, pola nosa parte tampouco temos ningunha alegación que presentar a estas tres actas e tamén votaremos a favor. Entón creo que así xa podemos dar por aprobadas por unanimidade estas tres actas e incorporaránse ao libro de actas do Concello. Sí, unha puntualización pola nosa parte, o que agradeceríamos era que, xa que estamos ao día, non estamos ao día, a partir de ahora se empezan a aprobar pleno a pleno para non desengancharnos. Perfecto, así se fará. Cuarto punto entonces da orde do día, modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa pola expedición de documentos administrativos. Vale, vamos a ver, propónse aprobar inicialmente a modificación do artigo 7 da ordenanza fiscal reguladora da tasa pola prestación de documentos administrativos no Concello de Boqueixón. Expoñer ao público durante o prazo de 10 días hábiles durante a publicación de anuncios no tabueiro de dito do Concello na súa sede electrónica e no boletín oficial da provincia para os efectos de presentar alegacións e reclamacións que estimen oportunas aos interesados. No caso de non presentarse, entenderase definitivamente adoptado o acordo ata entón provisional sen necesidade dun novo acordo plenario. Publicar unha vez levados a definitivo o acordo no boletín oficial da provincia xunto co texto íntegro da modificación da ordenanza ou a súa modificación sin que poidan entrar en vigor ata que se levase a cabo dita publicación. O artigo da ordenanza que se modifica, o número 7, fala de desafectación de camiños a instancia de parte 60 euros a unidade, certificacións urbanísticas a instancia de parte 40 euros a unidade, informes de clasificación e cualificación urbanística a instancia de parte 30 euros a unidade, informes de clasificación urbanística a instancia de parte 10 euros a unidade, certificación catastrais literais de bens urbanos e rústicos, PIC 10 euros a unidade, certificación catastrais descriptivas e gráficas de bens urbanos e rústicos, PIC 10 euros a unidade. Esta ordenanza ven presenta así a modificar polo seguinte. Resulta que temos un punto de información catastral. Habitualmente aos veciños de Boqueixón, evidentemente non se está nin aos veciños de Boqueixón nin aos de fora se estaba cobrando nada por fazer este tipo de certificacións catastrais. O grupo de goberno ten intención de seguir facendo así, ou tiña intención de seguir facendo así para os veciños de Boqueixón, que son os que contribuyen aquí realmente cos seus impostos aquí ao Concello. Que pasa? Que a maior parte da xente que ven pedir aquí certificacións destas é xente que é fora de Boqueixón. E outro día chegou unha señora que viña de Santiago pedir 87 certificacións descriptivas e gráficas de fincas que tiñen en Santiago, porque en Santiago non lle facían. Entón, realmente, o que se pretende é evitar eso. Que si que ven alguén de fora de Boqueixón a solicitar este tipo de certificacións, pois ben, si fan si, pero ten un goste porque un montón de certificacións destas leva moito tempo facelas. Entón non é tampouco temos un punto de información cadastral na que a maior parte dos concellos límites está cobrando unha tasa por expedición destes
destas certificacións. Santiago sí que tamén nos está cobrando, todo. Realmente, pois, é evitar que os xente que non é de vocación que veña aquí a aproveitarse dun servicio que temos cando realmente sería especificamente ou máis maioritariamente para os veciños de vocación. Ten a palabra o portavoz de veciños. Ben, tal e como vimos na taxa, os cambios teñen que ver, como acaba de explicar o alcalde, concreto coa certificacións catastrais literais de bens urbanos e rústicos, o sea, cos puntos 1, 2, 3, 4, con punto 5 e 6 do artigo 7, a certificación de catastrais literais de bens urbanos e rústicos e as certificacións catastrais descriptivas e gráficas de bens urbanos e rústicos. O resto está exactamente igual que o que se viña aplicando na ordenanza aprobada no pleno do 19 de xullo de 2017. Nos nese pleno votamos en contra e decíamos textualmente, sigo me escoitando rebotado e é incomodísimo falar así. Textualmente decíamos no pleno do 19 de xullo de 2017 que podíamos comprender que existira unha taxa para a expedición de certificados urbanísticos e informes. Neste caso podemos entender a argumentación que acaba de facer o alcalde, mas tamén decíamos que non nos parecía lóxico que existira unha taxa por certificación de acordos municipais, que é un copia-pega con sinatura do secretario do Concello, e entendemos que debía ser unha actividade normal da administración certificar os seus propios acordos. E parecíanos un timo, isto dixémoslo textualmente, se repasan as actas, que nos parecía un timo que se cobraran os dereitos de exame. Se hai temarios ou outra documentación, perfectamente se pode pasar telemáticamente sen a necesidade de gastar papel. O sea que se existen temarios e outras cousas nas probas, que non é un gasto para o Concello pasarllo aos aspirantes. Nos parece un timo cobraron as tasas de examen e xa sei, ainda que me digades que outras administracións as cobren, non por eso nos deixa de parecer que é un timo. E despois o das compulsas, que tamén mantuvemos un bronco debate naquel pleno, recordo, e cobrar as compulsas, a certificación dos acordos municipais, o que lle decía dos dereitos de examen, pois parecenos que estamos ante unha administración decimonónica e non moderna. Por lo tanto, nos vamos a por manter o noso sentido de voto do ano 2017, porque pensamos exactamente igual. Vamos a votar en contra tamén desta taxa de documentos administrativos, porque recolle, aínda que modifica eses dous puntos que decimos que sí que entendemos que se poidan cobrar, o resto decimos tamén e seguimos dicindo que se debían eliminar. E acabei por se alguén apagou o micro que eu poida volver a encender. Eu que era, seguramente sería o causante de que houvese ese rebote. O tema queres decir algún tema das tasas de examen? Todos tasas de examen que se estaba aquí aparecía. Respecto a tasas de examen, non se, aquí nos últimos anos non se está cobrando a nadie tasa de examen. Valorouse seguir igual porque, por exemplo, neste obradoiro de emprego que se fixo aquí a selección, resulta que a maior parte da xente que se presentou, bueno, a maior parte, unha parte importante da xente, non compareceu. Entón, realmente, sería tamén unha forma de conseguir que se inscriben para vir, pois que aparezcan, porque houve 3 ou 4 días que tuveron aquí 5 personas, 3 que viñan de outros concellos para facerlle estas probas, entrevistas ou as valoracións que se fixeron a toda esta xente, e que concitación digamos, evidentemente para non ter aquí moita xente, pois tiñan citas cada cuarto de hora, e que no largo da mañá pois se tes a cita para 20 personas, que solamente che veñan 5 ou 6. Entón, realmente, o que se trata, por iso, por parte
de intervención ou de secretaría, que neste caso eran unha das persoas afectadas, que te parece que realmente se debería tratar de cobrar esa inscripción porque para conseguir que a xente se inscribe que aparezca, para non perder, digamos, para non dar lugar a que perde tanto tempo. Pero non se está cobrando a nadie nos últimos 4 anos, creo que non se cobrou ni 4, nin 6 anos, nin 8 anos, creo que non se está cobrando a nadie a inscripción nun examen ou para as probas que se fan aquí para cambiar de posto de traballo ou por lo que sea. Ten a palabra o portavoz do Grupo de Goberno. Moi ben, pois con respecto a este punto, creo que xa quedou explicado por parte do alcalde a necesidade de cobrar ou de poñer unha taxa polas certificacións catastrais literais de bens urbanos e rústicos e polas certificacións catastrais descriptivas e gráficas de bens urbanos e rústicos para evitar precisamente que veña xente de outros concellos e nos pidan 40, 50 ou 97 certificacións. E con respecto aos outros precios que se regulan nesta taxa, pola experiencia e por estes 2 anos escasos que eu levo aquí neste concello, pois direi que o que máis se solicita son os informes de clasificación urbanística en instancia de parte, que están a 10 euros a unidade. Certificacións de acordos municipais do ano en curso e de anos anteriores, eu non vin ningunha solicitude, non sei se o alcalde ou o secretario me poden corroborar este dato, pero en 2 anos non vin ningunha solicitude de acordo de certificación de acordo municipal, e como xa ben dixo o alcalde, non se están cobrando os dereitos de exames. Polo tanto, son circunstanciales e casi residuales estes precios, e atendendo á explicación que dou o alcalde, pois vamos a votar a favor da modificación deste artigo 7 da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación de documentos administrativos. Moi ben, pois podemos a proceder á votación Unha puntualización. Sí. Tanto o alcalde como o portavoz do grupo do PP están recoñecendo que hai prevaricación no Concello. Pois se hai unha ordenanza e non se aplica unha ordenanza, se prevarica. Se temos unha ordenanza onde cobramos a algo e non a cobramos, estamos facendo algo a saber de que está mal feito e irregular, polo tanto, é prevaricación. É o que se está... o que eu saco en conclusión nas tasas de examen estamos aplicando bonificacións á xente que estaba desempleada, todo eso, a maior parte deses examen non se cobra a nadie. Vale, deixamos claro eso, sí, hai bonificacións, pero se hai unha ordenanza hai que cumplir a ordenanza, gustenos ou non nos guste. Creo que nas convocatorias desas seleccións de personal se facía constar a xente que tuvese desempleada ou tal, pois as tasas de examen non se cobraban. Entón, realmente, toda a xente que se veu ou foi incorporando ou de vez en cando temporalmente ao Concello, pois todos eran xente que estaba desempleada. Entón, por eso estaban todos exentos de pagar estas tasas. Vale. No, pero digo que quede claro eso, porque parece que facemos ordenanzas e non se cumplen as ordenanzas. Iso é grave, o que se desprendeu das intervencións de ambos os dous. Por eso que decimos de que debíamos eliminarlas, e o das compulsas tamén. Non somos partidarios de eso. En el caso, estando eu aquí, quero decir, quero aclarar que a taxa de examen non se aplicou por descoñecemento de que existía esa taxa por parte da Secretaría de Intervención. Cando surde o problema e digo temos que aprobar unha taxa, coincide que volve a dela da súa baixa e nos dice, hai unha taxa que se aprobou, pero foi por descoñecemento absoluto, non por ningún tipo de prevaricación. Dito isto, sí que me exima da responsabilidade, pero bueno, creo que é bo que diga por que non se aplicou. Bueno, procedemos á votación, entón, desta proposta. Votos a favor?
Votos en contra? 7-4. Aprobas entonces con 7 votos a favor do grupo de goberno e 4 en contra do grupo de veciños. Pasamos ao punto número 5 da orde do día, que é modificación número 1 da relación de posto de traballo e organigrama do Concello de Boqueixón. A relación de posto de traballo aprobada polo Concello no pleno do Concello en data 21 de outubro de 2020 e o expediente número 185 do ano 2020. Entón, temos subdirección do titulado un posto de traballo. Era un código 3015, área obras e servicios, servicio, obras e servicios, unidade de augas. Entre as funcións do posto de traballo está a do control da planta potabilizadora e o control e mantemento da instalación da rede municipal de augas. O correcto exercicio de ditas funcións require unha alta especialidade técnica e o uso de recursos materiais dos que carece o Concello, o que fan recomendable que se proceda á licitación da prestación do servicio por unha mercantil con recursos humanos e técnicos necesitados para a prestación do servicio de abastecemento domiciliario de auga potable. Dende esta perspectiva, a realidade da práctica organizativa das obras e servicios do Concello non require dun capataz de obras e servicios adscrito á unidade de augas, sendo suficiente un único capataz de obras e servicios que coordine toda a área, tal e como se describe na RPT, polo que procede a amortizar a praza adscrita á unidade de augas. Así mesmo, detectáronse diversos erros no texto aprobado que son: no Código 1002, xefe de negociado de Secretaría, área de Administración Xeral, secretario Servizo, Secretaría de Intervención, unidade, Secretaría de Intervención. O erro é que está incompleta a descripción do posto de traballo. Igualmente no Código 1003, que é xefe de negociado de Intervención, área Administración Xeral, área Servizo, Secretaría, Tesorería. Ese tiene intervención. Tamén é o erro que está incompleta a descripción do posto de traballo. Entón, o que se procede é o seguinte: amortizar, por un lado, a posto de capataz de obras e servicios, que era un posto de funcionario, e modificar facer constar as funcións inherentes ao posto de traballo, que sería da Administración Xeral subescala administrativa, que sería un C1, nivel de complemento de destino un 22, con complemento específico, que esas cosas non varían. O único que varía é a descripción de todas as funcións que deberían acompañar o exercicio o desempeño dese posto de traballo. Pasa o mesmo co outro xefe de negociado de Secretaría. Entón, proponse o seguinte: aprobar inicialmente a modificación número 1 do organigrama administrativo e da relación de postos de traballo do Concello de Boqueixón nos termos que se indican na memoria da alcaldía do 11 de novembro de 2021. 11 de 2020. 8 de marzo. 2021. Sí, 8 de marzo. 11 de marzo. 11 de marzo de 2021. Aquí pon 11 de novembro, pero 11 de marzo. Segundo, de confirmar o disposto no artigo 169 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, procederá á exposición pública do presente acordo por un plazo de 15 días contados a partir do seguinte ao da súa publicación no Boletín Oficial da Provincia, durante os calos os interesados poderán examinar o expediente e formarán ante o Pleno as reclamacións que estimen oportunas. E terceiro, o presente acordo entenderáse definitivamente aprobado no caso de non formularse as reclamacións durante o prazo de exposición pública, e en caso contrario o Pleno disporá dun mes para resolvelas. Ten a palabra o grupo de veciños de Boqueixón. Lanzábame sin abrir o micro, desculpas.
Nos no pleno do 20 de outubro anunciamos votamos en contra solicitando que se deixara sobre a mesa este punto. Decíamos que a elaboración da RPT que era moi deficiente, decíamos textualmente en outubro que existía pouco tacto no informe de contestación das alegacións presentadas, que cumpría ter moito rostro para xustificar que o traballo de consultoría respostaba a criterios obxectivos de valoración de postos de traballo. Decíamos que o que se fixo foi unha luva, é dicir, adaptar os criterios do persoal co que se conta, e ao noso ver si existía e existe discrecionalidade clara na valoración dos postos de traballo. Como exemplo, falábamos do posto que agora se amortiza e da súa comparación co administrativo coordinador de servicios, que un tiña un complemento sendo o coordinador de servicios maior en rango, tiña un complemento específico de 9.600 euros e o capataz de 18.000. Era por iso polo que reclamamos que se deixara sobre a mesa, se fixera unha valoración máis obxectiva, en función do que debera ser e non en función do que viña sendo, que parece ser que é o que se adapta a esta RPT, e ben, 5 meses despois empezamos coa primeira modificación desa RPT. Unha RPT, ou sea, un traballo de consultoría dun RPT, que non resista a primeira xubilación sen ter que cambiala, demostra moito da calidade de traballo do que encargou este Concello. Iremos vendo máis sobre ele. Ao noso ver teñen un problema de soberbia, de non escoitar a ninguén, pero vemos que todo vai caendo ao rego. No noso nome non se aprobou a RPT porque nos parecía deficiente e tampouco no noso nome imos votar a favor da modificación. A única modificación posible que foi a que presentamos no pleno de outubro é a derogación da RPT e elaborar unha RPT que dé resposta ás demandas do noso Concello e parecenos que non se cumple. Por eso que solicitamos unha vez máis é a derogación da RPT e de facer unha RPT que atenda as necesidades e a realidade do Concello de Boqueixón. Nada máis. Moi ben, pola nosa parte, pois claramente responde a unha das necesidades a amortización deste posto ou corresponde á realidade do Concello, polo tanto está plenamente xustificada esta modificación e a adaptación pois dos erros da corrección de erros con respecto á RPT aprobada en novembro de 2020. Polo tanto, vamos a votar a favor deste punto. Independentemente da percepción que ten ou que xa tuvo no seu momento o grupo de veciños de Boqueixón a nivel de cando se fixa a aprobación deste RPT, é unha relación de posto de traballo bastante demandada, bastante traballada e demandada polos traballadores do Concello. Entón creo que realmente é unha relación de posto de traballo que con esta modificación e con esta amortización se vai a dar, digamos, máis claridade e vai quedar bastante máis adaptada ao que é a necesidade do Concello de Boqueixón. Por eso entendemos que se debe aprobar esta modificación. Entón, creo que procedemos á votación. Podo fixar posición outra vez, porque creo que non quedou claro. A túa posición está moi clara. Solo dúas, por resumir, con dúas frases. A primeira, consideramos de que a RPT que é discutible pola estrutura do Concello e parécenos que é a valoración dos postos de traballo que é discrecional. Queremos que quede claro esas dúas premisas e por eso votamos en contra da RPT e vamos a votar en contra non de que se amortiza a plaza, senón que facemos unha solicitude de que se derrogue toda a RPT e se atenda a criterios máis obxectivos a hora, sobre todo, da valoración dos postos de traballo. E o queremos deixar claro, por eso votamos en contra. Moi ben, pois entón procedemos á votación desta modificación.
Votos a favor da modificación. 7. Votos en contra. Entón, apróbase esta modificación cos votos a favor do grupo de goberno. Punto número 6 da orde do día, orzamento xeral do Concello de Boqueixón para o exercicio 2021. Como xa tuvemos algo de debate o lunes pasado co tema na Comisión Informativa de Contas, procedemos quizás a darlle a palabra ao grupo de veciños para iniciar o intercambio de pareceres destes orzamentos. Ben, grazas. Nos non vamos a ser nin moi orixinais no debate dos orzamentos, nin vamos a ser excesivamente extenso. Ou como diría Rajoy, vamos a ser extenso, pero vamos a hacerlo con brevedade. Comezamos en primeiro lugar por incidir no que dixemos o pasado luns na Comisión de Contas. Saben os concelleiros desta corporación, porque así foi solicitado ao inicio do actual mandato, viña a petición feita xa no mandato anterior, que o Grupo Municipal de Veciños solicitara a posibilidade de que non desaparecera a Comisión Especial Informativa de Contas cando se tratara de debater os orzamentos. Para a Conta Xeral segue mantendo o seu carácter obrigatorio antes da aprobación do Pleno. A solicitude que facíamos desta Comisión de Contas dos orzamentos tiña para nós un dobre obxectivo. Un era analizar o borrador de orzamentos con detemento, conocelo, e, en segundo lugar, poder realizar aportacións e ver as posibilidades do seu encaixe no marco normativo. Pois ben, como xa dixemos o luns, convocando a comisión con tan pouca antelación, facilitándonos o borrador de orzamentos o pasado xoves pola tarde para a comisión do luns e convocando o pleno inmediatamente despois, é dicir, antes da convocatoria da Comisión de Contas xa se tiña convocado este pleno, está claro que o equipo de goberno non ten montada algunha de debater os orzamentos, senón de pasar rolete. É moi difícil pois chegar a acordos con quen non busca acordos, con quen se nega a falar e con quen se nega a debater. Mais, aínda que o noso cabreo é importante, non imos evadir as nosas responsabilidades. Iso sí, tomamos nota. E como xa van case 2 anos de mandato, e pleno tras pleno vimos exercendo a mesma petición de que se nos facilita a documentación coa antelación suficiente para que a poidamos analizar, nós vamos a tomar as nosas medidas. Anunciábamos, por outra parte, o ano pasado, cando debatemos os últimos orzamentos, que ante a grave situación que estamos a padecer, debíamos facer un esforzo por elaborar un orzamento consensuado. Ao noso ver, debe poñerse o foco en 6 eixos de actuación que consideramos básicos e urxentes e que podían ser asumidos perfectamente polas dúas forzas políticas. Estes eixos eran e siguen sendo que se contemplen actuacións en materia de transporte público, que se contemplen actuacións en materia de telecomunicacións, na extensión da fibra a sitios onde non chegue as compañías telefónicas, que se contemplen actuacións extra en limpeza e desinfección de espazos públicos, parques, locais sociais, etc. Como cuarto eixo, que se contemplen axudas directas aos comercios e hostaleiros de Boqueixón, como están facendo en outros moitos concellos. En quinto lugar, que se contemplen medidas extraordinarias en materias de axuda de emerxencia social. E en sexto lugar, que se contemplen actuacións para a posta en marcha do centro de día. Son 6 eixos, ao noso ver, básicos e urxentes. E non íamos mal encaminhados cando a propia Deputación sacou para o ano 2021 o programa POS-Plus Ad Social, contemplando financiamento para medidas adicionais nos servizos sociais. E non debíamos ir tamén pouco mal encaminhados cando o propio Concello contempla unha partida de 28.000 euros para subsidiariamente, e así se nos explicou o pasado luns, axudar a aqueles autónomos que queden excluídos das axudas da Xunta de Galicia por falta de crédito orzamentario, é dicir, aquelas convocatorias de concurrencia competitiva donde se acaba o crédito orzamentario. E segundo o portavoz do Grupo Popular tamén na sesión do propio luns, para ver a posibilidade de sacar algunha liña de axudas propias do Concello.
Mais quedan os outros 3 eixos que consideramos esenciais e que non están cobertos á vista e ao análisis destes orzamentos. Unha ten que ver co centro de día, outra co transporte público e as redes de telecomunicacións tampouco se contemplan dentro destes orzamentos. O sea, nada, cero. Nasty de plástico. A pandemia, se de algo vai servir, é como unha nova oportunidade para moita xente establecerse no rural. As relacións laborais, salvo que, bueno, non vamos a insultar a ninguén. As relacións laborais estánse descentralizando, dando lugar en moitos sectores ao que se coñece como teletraballo. E existen persoas que están a buscar un sitio no rural para establecerse, pero teñen que ter servicios bancarios, médicos, transportes, sobre todo telecomunicacións. E isto sería unha oportunidade, o problema que Vocation ven tendo de envellecemento da poboación e perda da poboación. Pero, se non facemos un esforzo neses 6 eixos que nos manifestamos e, sobre todo, no que ten que ver coas redes de telecomunicación, co transporte público e coa atención a xente maior, parecenos que o Concello non é atractivo para que novas persoas poidan a vir a vivir e a traballar nel. O noso ver nestes orzamentos do ano 2021 non se caracteriza por tentar resolver ou disminuir as principais carencias que ten o Concello de Boqueixón e que as levamos dicindo nos últimos anos, que son o problema de envellecemento e perda da poboación, a falta de transporte público, a falta de enganche aínda ás novas tecnoloxías. Nos levamos 16 anos reclamando isto. E agora parece que hai vontade, pero non existen aínda compromisos en cartos, non existen compromisos. Tamén estamos preocupados en relación á perda de servicios, como decía, os servicios financeiros, os servicios de correos, aí estamos de acordo. En relación co apoio ao emprendemento, si vemos algún lixeiro avance, como pode ser este fondo de contingencia de 28.000 euros, e tamén vemos un relativo avance en relación aos servicios sociais. Aínda que no tema do centro de día do establecemento dunha residencia comarcal, pois non vemos grandes avances. Polo tanto, o orzamento sigue tendo un escaso nivel de investimento e mal orientado. Se descontamos decir tamén que este investimento é menor incluso que o do ano 2020, seguimos vendo unha inexistencia dunha estrategia integral de servizos en relativo aos 6 eixos de actuación que lle plantexábamos ao principio. Temos un nulo apoio ás tecnoloxías da información e da comunicación. Temos un escaso apoio ao emprendemento, salvo, como xa dixemos, o do fondo de contingencia, e seguimos tendo unha escasa aposta polo tecido cultural. Vemos que o único orzamento que hai, ou a maioría do orzamento, un porcentaxe realmente que pasa do 80%, é unha estrategia en pitching. O sea, en pitching asfalto. E para máis son inconexos, non teñen unha entidade, son, podríamos decir, un lavado de cara de algunhas pistas. Abordamos a nosa preocupación pola situación extraordinaria que estamos vivindo, e seguimos botando en falta esa estrategia que nos permita superar a situación adversa e tentar remontar sen que ninguén quede atrás. Fixemos a oferta no ano 2020 para o orzamento do 2021, excusan decirnos, vémoslo clarísimo, non queren a axuda de ninguén. Felicitámonos de que haxa algunha cosa da que temos dito nos últimos anos que sí que se inclúan no orzamento, e o que sí que lamentamos é de que pola súa soberbia non queiran debatir nin escoitar. Entonces, ante a xente que non queira debatir nin queira, pois, que non queira debatir coa oposición, por moito que fagamos aquí e agora, pois, non sei, de nada nos vai a servir. É unha pena, porque estábamos dispostos a poder chegar a consensuar uns orzamentos. Se vostedes non queren, pois non pode ser, non pode ser. Nada máis. Moitas grazas. Ten agora a palabra o portavoz do Grupo de Goberno.
Moi ben. Pois xa na Comisión Informativa Especial de Contas o grupo de veciños queixouse do pouco tempo que dispoñen para a revisión do proxecto de orzamentos. Non discutimos que esta cuestión, xa se falou, que se trataría de enmendar en futuros plenos e facer as convocatorias con antelación suficiente para que poidan revisar toda a documentación. Pero o que non estamos de acordo en que digan que non teñen tempo para facer aportacións ao proxecto de orzamentos. O que non se pode ser é que no propio pleno de aprobación dos orzamentos ou na propia comisión informativa vostedes pretendan facer aportacións e modificar os orzamentos que se traen para a súa aprobación. Dispoñen de todo un ano para facer as aportacións que consideren oportunas e polos medios ou canais que consideren máis axeitados, rexistros, mocións, propostas en plenos, reunións cos grupos municipais, etc. Non me negará vostede que por parte do grupo de goberno non hai colaboración e disponibilidade para recoller e negociar propostas e peticións. Recórdolle que se está a traballar conxuntamente co Concello de Vedra para a creación dun centro de día mancomunado, que se aprobaron algunhas mocións de maneira conxunta, que o ano pasado o chamamos persoalmente a vostede para presentarlle o borrador de orzamentos de 2020, que se lle está facilitando toda a documentación que requiren e informando puntualmente de todas as cuestións plantexadas, tanto por escrito como de forma verbal, que recentemente a traballadora social do Concello mantivo unha reunión con vostedes para explicarlle pois todas aquelas cuestións relativas ás axudas sociais do Plan POS Plus adicional 1/2021, que o señor alcalde lles chama de forma frecuente para informarlle ou consultarlle certas cuestións de importancia. Polo tanto, eu quero reiterar dúas cousas. Penso que non teñen vostedes razón na protesta formulada en canto á imposibilidade de facer as propostas aos orzamentos municipais de 2021, porque teñen a súa disposición todos os mecanismos legais e formais posibles e tamén medios informais para facelo. Eu invito-os a que desde xa fagan todas as propostas que consideren oportunas para a mellor gobernanza deste Concello. Este equipo de goberno está aberto a escoitalos en todo momento e o que sí comprenderá é que non lle aceptemos todas as súas propostas. Escoitarémolas, por suposto, pero algunhas serán aceptadas e outras serán debatidas. En canto aos orzamentos que traemos hoxe a debate, pois empezarei a recordarlle ou a incidir en que a cifra de población do Concello, segundo a aplicación do censo consultado con data 18 de marzo do ano 2021, é de 4.315 habitantes. No ano 2015 era de 4.321, 4.291 no 16, 4.242 no 17, 4.215 no 18, 4.220 no 19, 4.206 no 20, 4.315 no 21. A vista destes datos, o noso Concello é un dos poucos da nosa zona de influencia das mesmas dimensións e con características eminentemente rurais que consigue manter poboación. Cando menos estamos a nivel de 2015. Entonces, o da perda de población é un pouco relativo. A continuación pasarei a desglosar brevemente as distintas partidas de ingresos que conforman os orzamentos do ano 2021. Nos capítulos 1, 2 e 3, pois manteñes as previsións de ingresos do exercicio 2020, salvo na taxa polo servicio de recollida de lixo, que se disminúe nun 10%, baixada que, como recordarán, foi aprobada pois en pleno deste Concello. No capítulo 4, de transferencias correntes, manteñes os ingresos derivados da participación nos tributos do Estado e da Comunidade Autónoma en 700 e 200.000 euros, respectivamente. Dótanse as partidas orzamentarias correspondentes ás subvencións da Comunidade Autónoma e de entidades locais polos importes correspondentes a transferencias certas á data de elaboración do orzamento por importe de 812.000 euros por unha parte da Xunta de Galicia, 501.000 euros da Diputación Provincial e 32.000 euros da FEGAM. Estes ingresos veránse incrementados ao longo do ano debido a novas convocatorias de subvencións das distintas administracións.
no capítulo 5 de transferencias de capital dótanse as partidas orzamentarias correspondentes a inversións procedentes da Xunta de Galicia, da Diputación Provincial, polos importes correspondentes a transferencias certas á data de elaboración do orzamento por importe de 95.000 euros da Xunta de Galicia, correspondentes á subvención para a adquisición de composteiros por importe de 58.332 e 37.000 euros para o convenio polo convenio para o arranxo do pabellón polideportivo do Forte e 263.000 euros correspondentes ao plan POS da Diputación Provincial do ano 20. Con estes datos, do ano 21, perdón. Con estes datos, as inversións reais para o orzamento de 2021 ascenden a 375,66 euros, aínda que esta cantidade vai a ser moi superior, como comentarei máis adiante. O orzamento de 2021 incrementase nun 10,5% con respecto ao orzamento de 2020. No ano 2020, o capítulo 1 de gastos de persoal representaba máis do 40% do orzamento total. Para o ano 2021, os gastos de persoal representan o 36,7% do orzamento. Quere isto dicir que o peso dos gastos do personal no noso concello baixou en máis de 3 puntos porcentuais con respecto ao ano 2020. Tamén conseguimos baixar a representatividade dos gastos do persoal a pesar de actualizar as remuneracións da plantilla dos traballadores deste concello ca aprobación da nova RPT en outubro do ano pasado, o que supuxo un incremento considerable no gasto deste capítulo e que se incrementaron as remuneracións tamén nun 0,9% para o ano 2021, tal como prescribe a lei, e que se amortizou no punto anterior pois esa plaza na RPT. Tamén debemos falar aquí da diferencia entre o orzamentado para o capítulo 1 e o realmente gastado, xa que, como saben vostedes, hai prazas de funcionarios e traballadores deste concello que están en situación de excedencia ou outras que, desgraciadamente, están en situación de baixa temporal de longa duración, o que provoca que o gasto real en persoal sexa menor que o gasto presupuestado. A modo de exemplo, cabe recordar que no ano 2019 gastáronse 241.000 euros menos en persoal do que había presupuestado. Créditos totais menos pagos líquidos. Por outra parte, quixera recordar que o persoal funcionario, o persoal laboral fixo, o persoal laboral temporal contratado polo Concello de Boqueixón, pois non ven aquí a ganar un soldo e vaise para a súa casa. O persoal do Concello ven ao Concello a dar servizos para os veciños e as veciñas de Boqueixón, ven a tramitar expedientes urbanísticos, ven a tramitar axudas para poder facer inversións e ofrecer servicios á veciñanza, ven a ofrecer, organizar, coordinar servicios culturais, deportivos, educativos, ven a limpar cunetas, a recoller o lixo, ven a facer traballos de mantemento viario e de infraestructuras, ven a atender os nenos e as nenas da escola infantil, etc. Tamén hai que reseñar que as remuneracións dos cargos con dedicación exclusiva, esa total ou parcial, permanecen invariables desde o comezo da legislatura. É dicir, non se subiron nin no ano 19, nin no ano 20, nin no ano 21. Con respecto aos gastos en bens correntes e servicios, tamén se ven incrementados con respecto ao ano 2020, pasando de 1.722.000 euros a 2.199.000 euros. Un incremento de máis de 477.000 euros nominais e un 5% porcentual. Este incremento trátase dunha serie de gastos, como di o seu nombre, como di o nombre do capítulo, en bens, correntes e servicios para os veciños e para as veciñas de Boqueixón, que representa máis do 52% do gasto total deste concello. Con este 52% de gasto, 2.200.000 euros, os veciños de Boqueixón beneficianse, pois, entre outras cousas, do programa de atención social, do servicio de axuda a domicilio, da escola infantil municipal, dos servicios de conciliación, culturais, deportivos, entre outros. En canto ao capítulo de gasto, como xa dixen antes, todas as retribucións están actualizadas á nova RPT e incrementadas nun 0,9% para o ano 2021 respecto ao ano 2020, excepto as retribucións dos altos cargos que permanecen conxeladas. Amortízase a plaza do capataz de vías e obras,
o persoal laboral fixo de protección civil no capítulo de protección civil capataz está orzamentado polas retribucións básicas, xa que non está previsto que se cubra esta vacante durante o exercicio de 2021. De cubrirse, pois cubriríase polas básicas. En urbanismo, na partida de urbanismo, proxectos e traballos técnicos está orzamentada en 50.000 euros, contemplando os custes anuais de asistencia técnica e as partidas necesarias tanto para a modificación puntual das normas subsidiarias como para a elaboración do novo plan xeral. Estáse a traballar na modificación tanto das normas subsidiarias como avanzando para presentar canto antes o novo PEXON. En pavimentación de vías públicas orzamentouse por importe de 263.997 euros correspondentes ao POSPLUS 2021 e ao IBE do Plan Marco de Camiños. En abastecemento está orzamentado o contrato de mantemento da rede de abastecemento de auga por importe de 76.000 euros. Como saben vostedes, co ánimo de ofrecer as máximas garantías no servicio de abastecemento de auga potable, contratouse o servicio de forma provisional cunha empresa especializada ata que se resolva a licitación pública do mesmo. Limpieza viaria está orzamentado unha partida de 6.000 euros correspondente á aportación municipal para a adquisición de equipos de limpeza a través do convenio de vicepresidencia que se asinará conxuntamente co Concello de Vedra. En protección e mellora do medio ambiente orzamentouse unha partida de 58.332 euros para a adquisición de 1.000 composteiros. É unha aposta pola racionalización na xestión de residuos. Como xa se dixo anteriormente, para este ano vais a aplicar unha baixada na taxa de recollida do lixo do 10%, que se verá complementada co reparto de 1.000 composteiros entre os veciños de Boqueixón, pretendéndose que se disminúa a cantidade de lixo que cada ano se envía a Sogama, o que terá repercusión sobre a economía das contas municipais e, sobre todo, sobre a xestión ambiental. Asistencia social primaria. E aquí creo que respondo directamente a unha das peticións deses 6 puntos que enumeraba o portavoz de veciños, que enumeraba Xavier na súa intervención, deses 6 eixos básicos que vostedes demandan. Ante a grave situación sanitaria que vimos vivindo no último ano e ante as repercusións que esta situación está tendo sobre a economía, están orzamentadas as seguintes partidas de axudas para os veciños e as veciñas de Boqueixón. Axuda económica para a emerxencia social, 15.000 euros. Bueno, esta partida xa se orzamentou, xa se presupostou no orzamento do ano pasado e supoño que xa lles informaría a traballadora social deste Concello na reunión que mantiveron con ela a semana pasada, que realmente non está habendo demanda por parte dos veciños e veciñas de Boqueixón destas axudas de emerxencia social. Estáse tramitando ou intermediando para a tramitación de algún cheque social da Xunta de Galicia, pero que son axudas por parte do Concello, axudas de emerxencia social estánse tramitando moi poucas. Entonces, por unha parte, non hai ou non se detectou a necesidade por parte de servicios sociais, eu non digo que non exista, ollo, non estou dicindo que non exista, e esta partida que xa se orzamentou o ano pasado, pois tampouco, e que se vai orzamentar este ano, tampouco está sendo gastada. Axudas ás familias para gastos de escolarización digital, 12.000 euros, que se poñerán en marcha co inicio do novo curso escolar alá para o mes de setembro ou outubro. Outras medidas de carácter social e imprevistos, 5.000 euros. Axudas á natalidade, 8.000 euros. Como xa se explicou na Comisión Especial Informativa de Contas, é unha iniciativa que se está a deseñar, mediante a cal se vai ofrecer un cheque ou tarxeta monedero de en torno a 200 euros a cada familia cun rapaz nacido en Boqueixón no ano 2020, que deberán ser gastados exclusivamente en establecementos de Boqueixón. Estáse a negociar con distintas entidades bancarias a logística para levar a cabo esta actuación. Aínda que non ten que ver con isto, tamén se está a negociar con estas entidades bancarias a posibilidade de instalar un TPV no Concello para facilitar o pago de diversas tasas e precios públicos que lle aforren tempo e trámites aos veciños de Boqueixón, por exemplo, as referidas ás comunicacións previas de obras, que son unhas das que máis empregan no Concello.
Así evítase ao veciño ter que acudir a unha entidade bancaria para completar o trámite. Volvendo ao punto das axudas á natalidade, a intención é pois dar unha pequena axuda a aquelas familias que tivesen un neno ou unha nena durante o ano 2020 que poidan ser gastados e que repercutan directamente nos establecementos comerciales do noso concello. Axudas para compensar as perdas derivadas da COVID-19. Axudas directas do Concello para compensar estas perdas ou mediante convenio coa Xunta de Galicia para financiar as axudas de expedientes do Concello de Boqueixón que queden fora da concurrencia non competitiva das axudas da Xunta por importe de 28.000 euros. A parte deso, tamén se contempla unha aportación municipal do PEL reactiva por importe de 7.000 euros. Con estas partidas orzamentarias, os gastos destinados ou xestionados polo Concello de Boqueixón para paliar os efectos económicos da COVID-19 ascenden ás seguintes cantidades, máis ben. Axuda económica de emerxencia social, 15.000. Familias, gastos de escolarización digital, 12.000. Outras medidas de carácter social, 5.000. PEL reactiva, 80% dos 34.000 euros, 27.600. Fomento da natalidade, 8.000. Axudas municipais COVID-19, 28.000. Programa PEL reactiva, aportación municipal, 6.900. Importe total, 102.500 euros en axudas para os veciños e para as veciñas de Boqueixón para paliar os efectos da COVID-19, dos cales o Concello vai a contribuir con 45.000 euros. Se isto non é atender polo menos 2 puntos de eses 6 eixos que vostedes propoñen, xa me dirá vostede. O Concello está contribuindo con case 24 euros por veciño no ano 2021 para paliar os efectos económicos derivados da COVID-19. A isto que hai que engadir as axudas da Xunta á hostelería, ao sector do comercio, os distintos plans de rescate que se están poñendo en marcha nestes días. Fomento do emprego, recóllese no orzamento a anualidade correspondente ao ano 2021 do Obradoiro de Emprego por importe de 346.946 euros. A diferencia ata o custe total do proxecto foi orzamentada con cargo á anualidade de 2020. Administración Xeral de Educación. No orzamento de 2021 sepárase da partida de cultura a actividade de inglés por importe de 15.000 euros. Contrato de limpeza de colexios, orzamentada a parte correspondiente ao contrato anual e unha actuación extraordinaria ata 30 de xuño de 2020. 21. Como saben vostedes, pois hai unha empresa encargada da limpeza das instalacións educativas municipais, dos centros educativos do Forte, e desde o ano pasado estáse pagando unha factura extraordinaria por as tarefas de desinfección e de limpeza extra durante os momentos máis críticos da pandemia e da crise sanitaria do ano pasado. O Concello puxo todos os seus medios disponibles en materia de desinfección de locales e demais. A día de hoxe, eu creo que sabemos todos que é moi discutible que a transmisión do virus, pero, bueno, non quero entrar aquí neste pleno de orzamentos a xogar a ser epidemiólogo, porque eso xa epidemiólogo, porque xa hai moitos expertos por aí, pero creo que a desinfección non é o máis importante de cara á prevención do contagio do virus, senón que hai outras medidas que todos deberíamos ter en conta e que todos deberíamos tomar pois para evitar os contagios e creo que sabemos todos cales son. En canto á promoción e fomento do deporte, orzamentase un gasto de 48.049 euros para a rehabilitación do pabellón polideportivo do Forte.
A Administración Xeral, 6.000 euros para adquisición de EPIs con cargo ao POSPLUS 2021. Esperemos que non sexa necesario gastar esta partida, pero bueno, o tempo dirá. Orzamentamos tamén 15.420 euros para a renovación dos equipos informáticos das oficinas municipais e 7.674 euros para o contrato de reparación e mantemento, na partida de reparación e mantemento para a renovación das fotocopiadoras das instalacións municipais. No orzamento non van recollidas unha serie de inversións que sí se van a executar durante o ano 2021, ben por non ter a seguridade ou non ter a concesión aprobada das mesmas e aplicando, como xa vostede dixo aquí en algunha outra sesión, aplicando o principio de prudencia valorativa, pero si lle podo decir que durante este ano 2021 vais a facer unha inversión de 45.452 euros con cargo á subvención de polígonos, unha inversión de 27.301 euros con 80 con cargo ás axudas de rehabilitación de entornos ao lado ou nos camiños de Santiago, 50.000 euros en cubertas de parques infantiles. Onte estuvo a Secretaria Xeral de Administración Local supervisando as obras que se financiaron con cargo a esta subvención o ano pasado e que permitiron poñer as cubertas dos parques infantiles da Escola Unitaria del Estedo e da Escola de Campo Rapado. Para o ano 2021 esperamos facer a cuberta da Escola Infantil de Sergude, da Unitaria de Sergude. Un proxecto de urbanización en Loureda por importe de máis de 120.000 euros. Vamos a tratar de acabar dunha vez o acondicionamento do aparcadoiro de protección civil con a inversión de en torno a 70.000 euros. O Concello vai aportar neste ano 2021 360.000 euros de fondos propios para a estación depuradora de augas residuais de Sergude. Vanse a invertir en saneamentos que xa están orzamentados 67.000 euros, en abastecemento 60.000. Estas inversións que acabo de enumerar supoñen un montante extra de aportación municipal de máis de 500.000 euros, 504.805,42, o que vai a supoñer unha inversión de 1.530.000 euros no Concello para o ano 2021, ao que se lle sumamos os 385.000 euros que van recollidos no orzamento, chegamos a unha inversión total de 1.916.000 euros para o ano 21 no Concello de Boqueixón. Con estas inversións o Concello de Boqueixón vai invertir en infraestructuras máis de 444 euros por habitante neste ano 2021. Entendemos todas as críticas da oposición, pero direille que desde o equipo de goberno seguiremos a traballar para manter e mellorar os servicios que se prestan á veciñanza, para mellorar as infraestructuras municipais, e se para iso temos que incrementar o gasto municipal, farémolo e buscaremos as fontes de financiación necesarias para que este incremento de gasto non repercuta no bolsillo dos nosos veciños. Recórdolle que o Concello de Boqueixón leva varios anos con resultados presupuestarios positivos e remanentes de tesorería positivos, que a deuda bancaria é cero. E gracias a estes resultados, no ano 21, entre outras actuacións, poderemos aportar eses 360.000 euros dos que falaba antes para a construción dunha EDAR en Sergude, que dará cobertura a máis do 50% da población de Boqueixón e que será unha infraestructura que garantizará o servicio para un longo período de tempo.
Gracias a esta xestión poderemos ir facendo frente aos proxectos de saneamento das aldeas e núcleos de Boqueixón que aínda non o teñen e dos cales xa están feitas as medicións e estánse facendo as valoracións. Con respecto, e agora puntualizando un pouco as palabras de Xavier, con respecto á fibra óptica, estamos de acordo que é un servicio fundamental, é un servicio estratégico para o desenvolvemento de Boqueixón e de calquer concello, sobre todo de calquer concello rural, para os vindeiros anos. Pola nosa parte estamos facendo todos os esforzos posibles para que a fibra óptica chegue a todos os núcleos de Boqueixón. Tanto a Xunta de Galicia, a través de Antega, como o Ministerio, o Estado, o Goberno Central, a través do plan de extensión de banda ancha, está financiando a distintos operadores a implantación e o desenvolvemento da rede de fibra óptica en todos os núcleos rurais. Este despliegue ten que estar finalizado para o ano 2024. Tivemos conversacións con Telefónica. Recentemente saliron publicadas pois a axuda ou as concesións que fixo o Ministerio para o despliegue para o ano 21. Foi adxudicada a Telefónica na provincia da Coruña e Telefónica estrictamente vai a seguir coa implantación deses núcleos que aparecen recollidos nesa resolución. Nos, xa lle digo, mantivemos conversacións con Telefónica e estamos facendo todos os esforzos. E Telefónica vai a facer o despliegue pois con arreglo a esa subvención. Casos puntuales pensamos que van a ser atendidos e despois sabe vostede que hai contratempos e imponderables e sabe vostede de primeira man, como por exemplo o que está habendo en Lestedo, pois que impide que máis da mitade da parroquia, pois a mellor uns 300 ou 400 veciños, ou perdón, habitantes, pois non teña servicio de fibra óptica cando a infraestructura xa está montada. Hai infraestructura, pero non hai servicio. Falamos con Telefónica, estamos facendo todas as xestións posibles para que este servicio chegue canto antes, non só a Lestedo, senón a todos os núcleos. Había un problema tamén en Campo Rapado, na carretera da Xunta, por unhas arquetas que se taparon nun asfaltado, está o problema resolto. Entonces, consideramos fundamental este despliegue. Por parte do Concello non habería ningún problema en poñer diñeiro para este despliegue, así o fixemos saber, e así o temos falado en algunha reunión, pero os plans de Telefónica é seguir estrictamente os proxectos que están subvencionados polo Estado e están subvencionados por Antega. Sabemos que é urxente, sabemos que para todo o mundo é necesario, sabemos que para a educación, para o teletraballo, para a telemedicina, para todo é necesaria a fibra óptica, estamos totalmente de acordo. Pero bueno, esperemos que este servicio pues, dé un gran avance neste ano 2021. Con respecto ao centro de día, estamos á espera de que as negociacións coa Consellería e as negociacións entre os dous concellos e os pasos que se están dando entre os dous concellos tomen forma e así poder facer a aportación económica que sea necesaria para levar a cabo estas inversións. O centro de día é unha inversión financieramente sostenible e o Concello de Boqueixón ten liquidez para facer frente a inversión que sexa necesaria ou o gasto que sexa necesario cando este máis concretado. Creo que de momento pola miña parte non vou a facer máis aportacións a este punto. Algunha cousa máis por parte de veciños? Sí, desculpas que tuve un problema de son e non escoitei a mitade da intervención, pero na outra mitade, se sumo as cifras que dixo,
danme 5 ou 6 orzamentos, entonces algunha cousa que dixo aí polo medio non debe estar realmente nos orzamentos, porque senón sumaría máis dos 4.200.000 euros. E xusto antes de irseme a voz, estaba poñendo vostede énfasis de que os traballadores do Concello van ao Concello a traballar. Eu quero que quede claro que eu non dixen nada dos traballadores. En ningún momento das miñas palabras ou das palabras consensuadas do grupo de veciños se pode deducir de que nós decimos que os traballadores do Concello non traballan. Nunca máis longe. Quero entender que non quixo decir eso, non? Pero puxo tanta énfasis que hasta me pareceu unha resposta saco peito de que queren oír, de que podemos plantexar as nosas propostas durante todo o ano e de que son atendidas as nosas propostas e máis as solicitudes de información. Recórdolle que a última solicitud de información do 11 de febreiro aínda a día de hoxe non nos foi facilitado absolutamente nada, 22 días despois. Se vostedes nos deran a mitad deses 22 días para estudiar os expedientes plenarios, nós estaríamos perfectamente satisfeitos. E non temos ningunha dedicación exclusiva. Entón, se de alguén poñemos énfasis no que fai no Concello ou non entendemos o que fai no Concello, é precisamente da última incorporación que é a súa. Porque no que a nos respecta o Concello funciona moito peor que cando vostede non estaba. É dicir, funcionaba mellor antes de estar vostede. Tamén é verdade que estamos noutra situación, tamén o comprendemos, pero aí si temos queixas. E non entramos en valoración ou en máis disquisicións, porque ainda a día de hoxe, vamos a ver, unha persona que non teña dedicación exclusiva e que se dedica a outra cousa, cando chegan os expedientes plenarios, ten que aparcar de facer as cousas menos urxentes para dedicarse a isto. Se vostedes presentan ás 15:39 minutos o orzamento do xoves, sendo venres festivo, e non é que me fora de ponte, e co meu traballo, pois tamén é de fin de semana e de cando sea. Pero se vostedes presentan eso, sin ningún día polo medio, pro lunes, e antes de realizarse a convocatoria dunha comisión, se a convocan o pleno porque non hai vontade, que son datos, eu aos datos me remito. E comprenderá que o momento de realizar os debates dos orzamentos é cando se presentan os orzamentos, non antes. E a iniciativa de presentar os orzamentos é do equipo de goberno ou do Consello de Ministros ou do Consello da Xunta, non do Parlamento. O Parlamento debate-os despois. Pero a iniciativa ten que partir do Executivo, que neste caso o Executivo é o equipo de goberno. E, polo tanto, non me desdigo absolutamente en nada do que digo. Dos seus feitos se deduce claramente de que non queren debatir con nós. E nós respetámoslo, é a súa posición, pero nós ofrecemos boa vontade. Eu creo que neste último ano non teñen queixa da nosa actuación, creo que non a poden ter, non? E cambiamos o tono. Ahora, o que deberían era, pois, ser máis flexibles, máis respetuosos. O que vostedes fixeron cos orzamentos deste ano é, ao noso ver, unha falta de respeto. Nada máis. Bueno, pola miña parte estouche moi agradecido pola importancia que me das, aínda que sea para decir que o Concello funciona peor desde que eu estou aquí. Bueno, pois eso valora moito o meu traballo, desde logo, porque esa é unha opinión parcial, pero claramente demostrable que non é así. Pero non, por suposto, gracias ao meu labor, senón gracias ao equipo de goberno, gracias ao sacrificio, ao esforzo dos veciños e gracias a moitas cousas. Eu non quero ser nin o responsable do mal funcionamento, nin levarme ningún mérito, por suposto que non. Por lo tanto, con respecto a eso non vou engadir nada máis. Eu, como xa dixen e reitero, entendo a vosa queixa polos plazos, pero non entendo a vosa queixa polo resto, Javier. Creo que por parte deste equipo de goberno sempre houbo predisposición a colaborar, a escoitar. Creo que todas as cuestións, as preguntas e as peticións que fixestes foron atendidas, e as que non foron atendidas,
Pois eu sobre as consultas que fixen de algunha das peticións que fixestes, porque pedíades expedientes completos de trámites que están incompletos, é dicir, creo que tanto ti como Iván sodes, Mari Carmen e Ángela, as cuestións que facedes na medida do posible son contestadas no pleno, as que facedes por escrito tamén se vos foron contestadas tamén, non sei se en tempo e forma, pero sí cando dispoñemos da información. Nese sentido, non penso nin creo que estea habendo deixadez nin mala intención por parte deste equipo de goberno para coa oposición deste Concello. Eu entendo a vosa queixa, sabemos que o plazo pois non foi quizás o máis adecuado para que estudedes os presupostos, pero, insisto, todas as propostas que teñades poderas ir facendo ao longo do ano, nós ímolas recollendo, se queredes, podemos decir que algunhas foron recollidas no orzamento, se así vos vale, é dicir, algunhas xa estaban pensadas e outras foron recollidas. Como xa vos dixen o lunes, hai un proxecto de creación de centro de día, a proposta vosa que se está poñendo en marcha ou que se están levando a cabo os primeiros trámites. Aquí aprobáronse mocións de maneira conxunta, entonces non estou para nada de acordo na vosa opinión de que non existe colaboración. Evidentemente, tedes que entender que non podemos aceptar todas as vosas propostas ou que teremos que discutir algunhas e demais, pero polo demais penso que se está recollendo e que se está tratando todos os asuntos que vos plantexades con absoluto respeto e con dilixencia. Ás veces as cousas tardan máis, ás veces as cousas tardan menos, ás veces os expedientes están sin resolver. Poñoche, por exemplo, algunha pregunta das que nos enviou Iván sobre algún tema de instancias á Xunta de Galicia e peticións de ver expedientes completos. De momento, só se fixo o trámite de peticións á Xunta. Non hai expediente completo ningún, só hai un envío ou unha petición a instancias superiores. Entonces, repito, por parte deste equipo de goberno non está habendo ninguna deixadez nin ninguna mala intención para con vós nin para a información que estades a solicitar, senón que o alcalde pois diga se é así ou non é así. Por parte do, vamos a ver, en canto ás preguntas que neste caso que enviou o Iván Eiris por correo electrónico, esa sí que vou a respostar eu directamente. Non se trata de mandaría o expediente, sí, que tratará cando é expedientes completos, terá que ser unha persona, o sea, que ten acceso a ese expediente completo, que me pase para poder enviarcho, e o resto son respostas que se vou enviar eu. A documentación que se solicitou por parte de veciños o día 11 de marzo, creo que é un volumen importante de documentación, entonces están os distintos departamentos que dependen todas esa información, están preparando para facilitar. Non é problema ahora mismo porque en secretaría coincide ahora mismo que hai dúas persoas que non están vindo a traballar por diversos motivos, entón estábamos cos orzamentos, entón estaban un poquinho atarefados demais, pero seguramente para esta semana que ven se nos vai a enviar toda esa información que se solicitou. Procedemos entonces a... Dime. Matización ás dúas palabras da solicitude de información e da dilixencia. Eu creo que isto, e sigo insistindo, isto demóstrase con feitos. Dixen yo lunes ao principio e volvo a dicirlo agora ao final. Era exactamente igual aprobar os orzamentos o 25 de marzo que facelo o 5 de abril. Exactamente igual. Se o fixeron así é porque andan atropellados. Non sei se é porque fan as cousas así, pero poderon facelos. Polo tanto, insisto no mismo. O que están facendo con nós, e despois de levar 2 anos solicitando que nos pasen os decretos da alcaldía mes a mes, 2 anos despois non se nos pasa.
solicitando de que se nos deixen os expedientes plenarios ou se hai borradores, moitas veces. O orzamento deste tiña 471 follas. Que se nos pase antes, que se nos pasen borradores aí de que despois se modifique para irlo mirando. Non se fai. Entonces, esa disposición que vostedes teñen ao diálogo hai que demostrala con feitos. E os feitos é que cada vez temos menos tempo para ver os expedientes plenarios. E é verdade tamén, a legislación permítelles facelo con 48 horas. Se vostedes van polo libro, a legislación permite aos 4 concelleiros que estamos na oposición convocar 4 plenos ao ano. E é o que nos están abocando a que as nosas propostas, e tamén yo dixen o lunes, que as fagamos en plenos extraordinarios convocados por nós e debatindo as propostas que nos presentemos, porque non nos deixan outra opción, porque nos meten todo atropelladamente nun pleno en menos de 48 horas ou 48 horas, porque os expedientes hasta agora estamos chegando sempre incompletos, deixanos tan pouco tempo que temos que reaccionar desde outra forma. Entendemos durante todo este ano de pandemia de non crispar e vamos a intentar os 2 anos que quedan de mandato tamén de non crispar. Pero realmente o comportamento que están tendo co grupo de veciños, e eu creo que o noso comportamento é o suficientemente leal co grupo de goberno, o comportamento, os feitos, o comportamento non, as palabras son boas, eu agradezco o tono do portavoz do grupo do PP de hoxe, agradezco o tono tamén do señor alcalde, pero o comportamento que están tendo na práctica con nós é despreciativo, están nos despreciando. Iso é o que quero deixar claro. E despreciando, cando hai un plan POS que haxa que aprobar o día X e non teñen os traballos feitos, que eu non entendo por que non teñen os proxectos, pois comémolos como podamos, non? Porque o principal é solicitar esa subvención do POS para realizar investimentos, eso entendémoslo, pero isto dos orzamentos é que non ten sentido, non ten sentido o que fixeron con nós, de non deixarnos marxe ninguna, nin a velos, xa non a presentar algunha proposta, pero xa a velos, o sea, tuvemos que ir a unha comisión a cegas. E agora, durante estas semanas, estamos mirando algo, pero ainda eu personalmente quedame ainda moito por mirar todos os orzamentos. Por lo tanto, cando vostedes demostren con feitos que están dispostos ao diálogo, e nós non exiximos a que a todos nos digan amén, tampouco nos llevamos a decir a todo amén. Exiximos é un mínimo de consideración e de respeto. O que vostedes están tendo con nós é de falta de respeto, con toda a corporación, non só con nós, senón cos outros concelleiros que non teñen dedicación exclusiva, que non lle din, pois, ou ben, porque non miraron o expediente, que é moi probable que algún dos concelleiros que estamos aquí non mirara todo o expediente plenario, ou non os mire, ou ben porque son do seu grupo de goberno e non lle van a decir. Pero é unha falta de consideración ao conxunto da corporación, que quede claro. E nada máis. Bueno, lamento que consideres que estamos facendo, que estamos tendo falta de respeto con vos. Aí eu, en canto ao tono, creo que todo máis ou menos sabemos a situación que ocupamos. Creo que todos sabemos que a educación non priva, non ten que ir por debaixo de ningunha outra cousa en todas. Xa te dixen outro día que por parte de, neste caso por miña parte, trataremos vais a cambiar determinadas cousas, vais a vos pasar a documentación en plenos ou que sea con máis tempo para que teñades máis tempo para estudiala, toda a información que solicitedes se os vai a dar con suficiente, trataremos con bastante máis celeridade da actual. E tamén xa o ofrecín calquera consulta, calquera cousa, se ten que ser un sábado, ten que ser un día por a tarde, para quedar aquí e valorar e ver alguna información, tamén sabes que isto está tes o meu teléfono e aquí estamos a disposición de todo o que vos poidades necesitar. Vale. Entón, vamos a por entonces a votación destes orzamentos do Concello de Boqueixón para o exercicio 2021. Votos a favor? Votos en contra? 4. Entón, apróbase por maioría dos grupos de goberno os orzamentos municipais para o exercicio 2021.
Creo que según a orde do día non hai máis puntos que tratar, entón levantamos a sesión. Moitas gracias a todos.